Acordarse moito, eh? A ver, que podo facer? Ui, e non esqueza levalo la con. Ai, non, muller, eu non debería. Non podo. Claro que este lacón está pedindo uns grelos acabadiños de apañar. Pois agora llos traio. Non se preocupe. Muller, xa que insiste. Graciñas, Mónica. Como foi, Pelandrán? O do cura era un farol, verdade? Non, cuñado, non. Era algo aínda peor. Era algo aínda peor. Era verdade. Ademais da mariscada pensan darlle ao xubilado do ano unha viaxe para 2 persoas a Miami e 5.000 euros. Iso sí, para subirlle os soldos aos empregados nunca hai cartos. E a quen lle van dar? Pois algún vello distinguido. Daránlo a miña nai. Con ese bigote que ten, distínguese de lonxe. Non, quero dicir a alguén respetado que fixera obras destacadas. Pois os xubilados sempre están nas obras. Iso sí, mirando detrás do valado. Quero dicir obras destacadas pola comunidade, cousas que teñan mérito. Eu teño moito mérito. Ti. E logo, o mestre sempre dicía cando saía o taboleiro: Pereira, ten vostede moito mérito. Cabezas como a súa, hai pouca. E logo engadía, afortunadamente. O caso é que eu cumpro todos os requisitos. Xa, pero pasouseche un pequeniño detalle. Sí, claro. Sí, que para ser o xubilado do ano, primeiro hai que estar xubilado. Xa vou farto de tanta discriminación. Non me penso mover daqui ata que me chegue a xubilación. Estupendo, miro. E que? Falta moito? Pois exactamente 8 anos, 50 minutos e 20 segundos. Ai, pois hai que facer algo, carracho. Só faltaba que lle desen o premio a miña nai. E que podemos facer? Amolarnos e punto. Vale. Esa cara, xefe. Volveron quitar os debuxos de Sinchan. Moi graciosa, tarántula. Mónica, non flipaches antes co meu pai? Para que logo fales del. Estaba encantador. Ata lle pareceu ben chamar o seu amigo fotógrafo. Pois se queres que dure así, procura estar ti tamén encantadora con el. Mais que de costume, queres dicir? Paula, xa sabes do que che falo. Tranquila, este curso penso darlle unha sorpresa. Tuto, toma. A semana que ven estreamos obra. Ah, os vellos non deben de enamorarse. Moi ben, reivindicando os nosos clásicos, eh? Miro, Antón, a semana que ven estreamos obra. Se vos apetece. Vai ser un exitazo. Ti crees? Muller, tratándose de vellos, levádelo ao Óscar seguro. Non é exactamente diso a verdade. Eu, ademais de actuar, encárgome da maquillaxe e do vestiario. Ajá, estupendo, non pensamos faltar, eh? Sí, a nós todo o que trate de vellos e xubilados encántanos. Ajá. E a estes que lles pasa? Nin caso. Será que van vellos? Ai, padre, tome. E isto? Pode repartirme esta publicidade da obra na parroquia? Claro, mulleriña. Graciñas. Que, padre, vai tomar algo? Oi, non podo. Teño un problema que debo examinar a modo. Xa, decidir se os xubilados toman de primeiro centolas ou nécolas, non? No, xa decidimos darlle esas dúas cousas, sí. Non, é que viña pensando a quen darlle o premio. Pero xa o vou tendo claro. Ai, sí, e quen vai ser? Che, non podo dicir nada. Debo ser un xuiz recto e discreto. Padre, ese lacón? É que veño da casa da aldea de ver a señora Carme. Ela sempre tan xenerosa. Esa bruxa gaiteira. É que guapa está a súa idade, En fin, vou buscar a Raqueliña. Ata logo. Pero ti non ve lo que está a pasar. Sí, o padre Nicanor precisa lentes. Dicir que miña nai está guapa? Non, pastrán. O reverencio está pensando en facer xubilada distinguida a señora Carme. Como? Ese Luras sabe que se ela apaña o cheque de 5.000 euros, el recibirá un bonito donativo. Iso é certo. Miña nai sempre foi moi desprendida co cura. El xa lle deixou caer que podía gañar e ela regaloulle a compra a asegurar o premio. Ala. Que vergonza, venderse por un lacón. Sí. Ese Nicanor é un tarambaina. Home, cuñado, ti tampouco podes falar moito, non? Precisamente, mona. Un laconciño a cambio dunha viaxe a Miami e 5.000 euros. Eu sacaballe por lo menos a metade do porco. Vexos un pouco revirados, eh? Deberíades marchar de vacacións para relaxarvos. Hai unhas viaxes que alucinas. Túnez, Cancún, Río de Xaneiro. Mirad,
Mirade que praias, Xa, pero os prezos serán de alucinar. Ah, non creas, Agora por 300 euros xa podes ir unha semana ás Canarias e con todo pago. Pois non está mal. Ai, non, trabuqueime. Ese prezo é para xente da terceira idade. Xa me parecía a min. Quen fose xubilado. Iso é certo. Aquí se tes menos de 70 anos non podes facer nada. Nin viaxes, nin bailes, nin mariscadas. Sí, pero nós imos de poñer remedio a iso. Ou pola escopeta. Non, home, non. A clave está no que dixo Tuto. Quen fose xubilado? Cuñado, nós podemos ser xubilados. De veras, Chincheta. Imos falar tranquilos a miña casa, anda. Sí? Un momentiño. Olimpia. Sí. É para ti. Ah. Diga. Señor Gutiérrez, agora mesmo lle mandan Antón para aí. Ah, que non é iso. Perdoe o costume. Claro, hoxe mesmo paso polo banco. Pois 10 minutos. Ata agora. Que che quere, Gutiérrez? Falar comigo, non sei de que. Marcha xa. Sei que ten algo de presa, pero antes voume cambiar. Quedas ao mando, As súas ordes, meu tenente. Deixoche na clase de judo e volvo correndo para a parroquia, Tens que dicir misa. Algo así. Estou a organizar a festa dos xubilados e querei de apuntar os que queiran vir. Total, non vai faltar ninguén. É unha mariscada de escándalo. É gratis total. Eu non podo ir. Raqueliña, ti non é xubilada. E ti tampouco. Xa, pero o meu é distinto. Eu teño que bendicir a mesa. Veña, mule. Normalmente non me atrevería a pedircho, Rodolfo, pero a Paula faille tanta ilusión. Que di Rodolfo? En serio? Pois xa me chamarás e concertamos unha cita. Gracias. Devoche unha, compañeiro. Ata logo. Que? Rodolfo Monte Alto vai facer as fotos do voso espectáculo. É lo mellor, papá. Ai, non sei como agradecerche. Muller, se o pensas un pouco, algo se te ocorrerá. Vale, penso aprobar todo. Ui, se aprobas todo, son capaz de poñerme eu a vender as entradas para esa obra. Recapitulemos, cuñado. Vivimos unha situación límite, nun ambiente irrespirable. Non o dirás por min. Ainda cambiei os calcetíns este mes. Falo de xubilados, pasmón. Eses vampiros estánse facendo os amos do mundo. Arramplan con todos en compaixón. Sí, pero non contaron coa resistencia de xente como a ti e como a min. Non podemos deixarnos atropelar así impunemente. E imosles dar onde máis les doe, Iso é o que quería oír. Ajá. Voulles dar a pensión vendada. Non. Quero dicir que imos gañarnos o premio ao xubilado do ano. Pero non quedáramos en que para gañar ese premio había que estar xubilado, jacatúa. Por iso nos imos facer xubilados. Pero... Sí, e cobramos a pensión todos os meses. Quero dicir que nos imos disfrazar un pouco. Para comerche as centolas. As centolas é o que faga falta. Imos facer de ti o xubilado máis distinguido da vila. De min? Sí, señor, papamos la mariscada, gañamos o premio. E imos de viaxe cos 5.000 euros. Exactamente. Se non o digo eu, a ti nin se che corre. Agora só precisamos os traxes axeitados, unhas perrucas e algo de maquillaxe. Podemos coller os ungüentos de Olimpia. Non, burro, maquillaxe que nos faga parecer bellos. Por iso mesmo, ela bota 4 capas e non parece máis Miro, nova. falo de maquillaxe de cine, da que usan os artistas. En canto teñamos iso, só teremos que convencer a Nicanor de que ti é o xubilado máis respetable da vila. Non te preocupes, podolle contar todo o que levo feito pola infancia. O carallo, será mellor que me encargue eu. Pero temos que mover o cu antes de que tú a nai se nos adiante. Sí, esa bella tola está enredando cura de mala maneira. En fin, Olimpia, estarase preguntando por que a mandei chamar. A verdade, sí. Preciso un consello sobre a bolsa. Home, Gutiérrez, é un... Sobre a bolsa da compra, muller. Falando en serio, o banco vai convidar a cear un grupo de chupópteros, digo, de venerables xubilados, coa súa habitual xenerosidade. Daquela vai dar unha tortilla francesa. Frío. Tortilla e unha folla de leituga. Querelles dar unha mariscada de 7 estalos. Aquí ten os detalles. Camaróns, centolas, nécoras, percebes? Vai sair algo caro. Non importa o prezo. Quero unha cea espectacular.
que os nosos xubilados coman ata reventar. No sentido figurado, claro.